Pues ya lo estáis viendo, a Yaya, jugador de Outomuro, que le mandamos desde aquí muchísimo ánimo y mucha fuerza. Vaya susto que nos dio el domingo, tuvo que ser evacuado en helicóptero, pero está fuera de peligro. Un choque con Coque, jugador de Bande. Coque se fracturaba la nariz y Yaya se llevaba la peor parte con una conmoción, pero lo importante de todo es que está fuera de peligro, que solo fue un susto y que lo veremos nuevamente muy pronto en los terrenos de juego. Yaya, un besito. Y también para Coque, evidentemente, para la familia de Outomuro y también de, iba a decir Sociedad Deportiva Bande, eso era antes. Ahora es Bande Club de Fútbol, creo, ¿no? Bande Club de Fútbol y nada, que eso, que mucha fuerza y a seguir adelante disfrutando de lo que más nos gusta, que es el fútbol. Buenas noches, amigas y amigos, un jueves más aquí con vosotros en Palco VIP, cuando entramos en la recta final de las ligas regionales y lo que nos gusta, esa emoción por ver quién asciende, quién desciende, quién juega la promoción. Don Iván Otero, ¿qué tal estamos? Boa, Luis, encantado de estar aquí outra vez. ¿Qué tal va esa rodilla? Buah, regular, pero bueno, mañá vou ao traumatólogo a ver que di. Espero, polo menos, evitar a cuchilla. A ver, espero. Pero esta temporada se te acabó en veteranos. Sí, eu creo que sí. Por pouco que sexa, xa está acabando as ligas, entonces, bueno. Reforzarémola para o ano. Y no me quiero olvidar, que después me voy a olvidar y no quiero, felicitar el cumpleaños a un grandísimo colaborador nuestro, una de las mejores personas que he conocido yo en el mundo del deporte, como es Pablo, directivo de Antela. ¿Verdad, Sursiño? Buenas noches. Sí, boas noites, encantado de estar acá un día máis, felicidades tamén pa Pablo, e nada, pois a ver se empeza xa esta jornada de Liga, que hai auténticos partidazos. Qué importante es el trabajo de gente como Pablo, de filmar todos los goles y estar siempre ahí con las fotos y con todo para la visibilidad de un club. Sí, a verdade é que dá gusto, sobre todo porque recolle momentos inolvidables como dos tres ascensos o ano pasado, e nada, fai un traballo na oscuridade que pouca xente ve, pero nada, moi agradecido. Y en la oscuridad estáis vosotros, desgraciadamente, y se perdíais en Muiños 1-0, compitiendo bien, pero evidentemente ahora mismo ya necesitáis puntos en todos los. Sí, ahora xa non hai excusa, necesitamos ganar todos os partidos, pero bueno, como xa dixen ao principio de temporada, isto é un premio que fixamos o ano pasado, descender non é unha catástrofe, ni moito menos, o grupo vai seguir igual para o ano e nada, seguir competindo hasta que acaba a Liga e unha vez acabe, pois xa se verá o que pasa. Don Martín do Casar, bienvenido nuevamente Buenas aquí noches, encantado de estar aquí otra vez. a Palco VIP y nada, también estáis ahí peleando por salir del descenso. Sí, situación complicada que, bueno, ahora estamos empezando a volver a surgir en casa, a volver a generar esas sensaciones de poder y querer salir de ahí. Y esta semana, ahora que joder, estamos hablando todo de la oscuridad, pues también os quedasteis sin luz en el partido en Os Carrís. Nos quedamos sin luz, no sé qué pudo pasar, pero bueno, unos 10 minutillos fue sin luces en Os Carrís. Y tampoco hubo goles. No hubo goles, resultado gafas. Como dirían los más grandes. Dasi, ¿qué tal estamos? Boa noite, Luis. Pois encantado de estar aquí outra vez e esperando a que chegue ese super domingo, que hai auténticos partidazos. Sois el banco ahora mismo de, bueno, Martín aún sumó un punto, pero tanto Surso perdía y Sporting Celanova, pues cancha del líder, cancha complicada y al final no se pudo competir. Bueno, algo así, non, digamos que un resultado mellor dentro do que cabe que foras a perder, non? Pero bueno, o abultado da derrota, así 4-0, pois sempre que perdes, pois se podes competir un pouco máis, pois mellor, pero bueno, non digamos que non é a súa guerra e a súa guerra ten agora contra Céntez e a próxima semana contra ti. Vinicius, Vinicius Junior, don Manolo Dorado. Boas noites, Luis. Que tal? Falemos de Pasas de hablar de Madrid-Benfica. Sí, no, de Vinicius. ¿Por qué? No, de Vinicius. Ayer repitió el bailecito. No, non Buah, me gusta. un payaso. Prefiero falar do equipo de Xurxo. Ya vas directo. Sí, porque ¿Viste el partido en Muiños? No, vin o de Verín, que xogaron Viste con ese de Verín el jueves. E a verdad que non mereceron ese resultado. Me gustaron como compiten estes rapaces xóvenes, plantáronlle cara, puderonse por con 2-0 nos 5 primeiros minutos, o sea que a verdade é que eu non vin o resto de partidos, pero. Si compiten ou competiran así como fixeron ese partido, incluso de Muiños, que teño información dese partido, eu penso que non merecían ir de últimos. A verdade é que compiten, a min gustaronme moito como lle plantaron cara a todo un Verín, porque a verdade, quitando a un deles que ahora creo que era Caneiro, que chegou tarde, o resto presentoulle un equipo, buah, titularísimo. No, Caneiro salió e marcó. Sí, bueno, pero quero dicir que chegou tarde, que non pudo Sí, que non pudo sair partida. titular. E a min encantoume, a verdad, encantoume o Antela B, como loitaron eses rapaces, todos xovenciños, e a verdad é que non merecen. Vamos, estuvieron aí a punto el empate con ese gol anulado. Sí, a ver, o gol anulado, bueno, pois unha vez vas abaixo, pois parece que todo che sai do revés, as decisións arbitrales, dan o pau e sai fora, pero bueno, é o que máis noto este ano é a experiencia. Creo que todos os equipos teñen dous, tres xogadores con experiencia. Creo que a nós eso sí que nos falla, sobre todo nas áreas, que é onde ganas os partidos, pero bueno, como dixen antes, competir é o que hai. Es que al Verín no se le puede dar ninguna ocasión, ¿verdad, Iván? Porque al final tienes a Junior, tienes a Virachá, tienes a todos los que tiene, Caneiro, etcétera. O sea, Sí. ahora Miguel, que anda muy bien, marcó dos goles, Super López. Sí, dos goles nos primeiros 15 minutos. A verdade é que eu falei así, non puiden ir, pero falei con xente do Maceda. Dixeron que saliran moi mal, que lles meteran eses dous goles moi pronto, pero bueno, que despois tuvo ese fallo Gándara, o porteiro de Verín, que os meteu no partido, e que na segunda incluso mereceron un pouco máis. Pero bueno, Ah, al final ni Córgomo ni Verín ganaron sobrados esta jornada. Tanto Verín como Maceda sufrió con ese 2-1 en la segunda parte y Córgomo iba ganando 4-1, acaba 4-3, a Monterrey le expulsan a los dos porteros, acaba con jugador de campo, pero es eso, que al final fue un 4-3 muy ajustado, ¿eh? Sí, que ahora todos os partidos, se aínda vas coa zona baixa, teñen que apurar para as opcións de permanencia e equipos que xogan sobre todo contra Córgomo e contra Verín, pois sempre salen un pouco máis motivados, aínda que non se xoguen nada, o mellor como Monterrey, que clasificatoriamente non ten moito xa que xogarse, pero sempre das un plus máis contra eses equipos. Ponemos ahí la clasificación de primera Futgal, Guille. Ahora nos la ofrece Guille. No, de primera Futgal. Mientras la busca Guille, Dasi. Mano a mano, ahí está, Verín, Sí, a ver, Córgomo. Córgomo sale cun partido máis, pero o partido de Verín contra Nogueira é un partido que é complicado para Verín, ese partido que ten aí pendente. Sí, pero a ver, es un Verín Córgomo ahora. Claro, esta Si jornada Verín sí. gana Córgomo, ¿crees que está decidido? Home, decidido todo, no, pero sí que é un paso grande. Ahora, como Córgomo gane en Verín ou incluso é capaz de sumar, No, hai emoción hasta el final, está claro. Sí, e sobre todo pendente dese Nogueira Verín, porque vai Verín aí nesa salida vai non ter complicado. Ben é certo que o hándicap de Córgomo estás esta temporada cando sale de visitante e veremos como é capaz de adaptarse tamén ao terreo de xogo, un terreo moito máis grande co deles, pero creo que nese campo creo que igual lle pode beneficiar máis polas características dos seus xogadores e hai que estar pendiente aí, pero non descarto que, inda que non gañe Córgomo, se é capaz de empatar, vai a seguir aí apretado. Martín, ¿cómo lo ves por arriba? Pues yo sobre ese partido Verín Córgomo creo que va a pasar lo mismo que en segunda con el Vilariño Rayo, que es lo que decía Manuel Dorado antes, dos empates y va a quedar así, yo creo. No, pasa que en el de segunda Vilariño ahí está forzado a ganar, ¿eh? Porque si empata, como Piñeira gane, Moreiras, Paderne, Sí, veña, Seisalvo, se le meten encima. Igual Está a 4 puntos ahora ten un mismo. partido menos tamén, eh. Si empata es casi una derrota, se pone a 2 y ya es a tiro de menos de un partido. En cambio, a lo mejor en el Verín Córgomo Hai máis margen. Hay más margen porque, bueno, el margen serían a mayores 5 puntos. Bueno, le favorece al Verín, a lo mejor el Córgomo tiene que exponerse más, pero no creo que el Córgomo, si llega al minuto 70, 80 y más conociendo a Iván, Ya, lo que no se puede ganar en 80 minutos, Sí, no lo vas a no lo va a perder, No lo vas a ¿sabes? perder. O no lo va a intentar perder, quiero decir. Claro, eles, a idea, me imagino, de Iván e os seus xogadores é devolverlle a moneda, claro. Habían perdido ali un 1-3 e eu penso que van ir a Verín a En principio, a facer un moi bo partido. E sumar. E sumar. Exacto. Más que nada, non creo que se vaya todo No polos loco. tres puntos. A ver, Iván pódese por loco no banquillo, dirixindo e todo eso, pero Se pedirle que non se ponga loco. Bueno, eso xa Esa vai parte do del. espectáculo. Eso es su espectáculo Exacto, y o sea, aí non vamos a descubrir a Iván, pero Iván él tiene su método é unha y ya gran está. é unha gran persoa. A ver, claro, es que el Iván que conoces de fuera del campo no tiene nada que ver con el campo, que los hemos conocido Eso es. y de la manera que nos ha tratado, lo sabemos. Al final Iván, Non ten nada que ver. Iván fuera del campo es un pedazo, es un cacho de pan, quiero decir. Pero o planteamento de Iván vai a ser o que ti dixeches, Luis. Sí. Non vai a ser outro. Y aparte Iván Surso se Ex conoce ese Verín, campo, claro. si hay un campo que se conoce es el del Verín. Sí, claro, aí Eu creo que moitas das opcións de Córgomo pasan por si xoga Dani Real ou non. Creo Sí, que no está jugando los últimos partidos, a ver cómo está. Si xoga Dani, eu creo que Córgomo pois igual é un pouco máis favorito. Lo que pasa es que Córgomo tiene tanto arriba, porque si no bueno. está Iván, o sea, si no está Dani Real, tiene a Davis, tiene a Derry, tiene Ferrini, que volveu ahora. a Iván Tato, a Bryce Meco, al Perrini, que está marcando goles, aunque no sea delantero, a Poli. Pero bueno, Es que ao final ten moitos, te pero o importante é Dani Real, que de feito está Está bien. segundo na tabla de Pichichi. E sobre todo creo que vai ser importante que vai ter moito gañado o primeiro que poida marcar, porque si Córgomo é capaz de porse por diante, e creo que xa empezaría igual xogar Iván o partido. Y luego también tienen recursos a balón parado con Josu, que está marcando muchos goles, que puede ser un Rubén García recurso muy sacando, importante en un claro. partido de estos. ¿Qué? Rubén García sacando. Rubén García sacando. Es que vamos, es tremendo. Pero bueno, Verín igual. O sea, Verín empezamos a contar y jugadores casi todos que han estado en categorías más altas. Entonces, Sí, es que dos últimos anos este partido primeiro contra o segundo quizás sea dos máis Sí, máis dos máis igualado, porque o ano pasado era o Antela Celanova, que nivel. Sabía esa diferencia. Y ha aumentado el nivel con respecto a la primera vuelta porque han fichado. Verín no tenía a Enio, por ejemplo. Tamén, Sí, vaya. Dios mío, lo que le puede dar Enio ahí también. Número 12. ¿Qué? No, aquí no es el partido. número 12, aquí es el número 1. No, bueno, pero Si no es el número 1, es de los primeros. Fixo o partido que lle vin eu contra os rapaces de Antela B. Enio, a verdade é que sí, fixo un bo partido. Iván, tú también ves un empate ahí. No, eu creo que vexo un pouco máis favorito a Córgomo. A Córgomo. Sí, creo que eses xogadores xa teñen moita experiencia e creo que nese partido saben que é un partido que, aínda que non sexa definitivo, vai a marcar moito o final de temporada e eu vexo un pelín favorito a Córgomo. Eu, dos partidos que eu vin tamén, Córgomo gustoume máis que Verín, tamén o teño que decir, e eu creo que aposto máis por a vitoria de Córgomo. Para que digas que non me mollo. Home, a ver, eu xa sabes. Ahora gana el Verín. Bueno, aí, Y ya no se vuelve a mojar. Eu xa sabes que desde principio de tempada dixenche os favoritos nas categorías e nesta sempre dixen Córgomo. Estou moi de acordo no que dice Iván, porque teñen que aproveitar este partido, sería vital gañalo, porque sería un paso moi importante, a pesar de que Verín teña un partido menos, pero para meterlle presión sería importante. Por tanto, tenemos un 2 ahí en esta bancada, ¿no? Eu penso que sí. Surso. Si, eu tamén vou dicir un 2. Eu creo que Córgomo por xogadores a priori debía ser un pouco máis superior a Verín, que sí que xoga co factor ese de ter xente nova que nestes partidos pois igual lle costa un pouco máis. Pero bueno, Verín xa sabemos do que é capaz e pode pasar cualquier cousa. Aunque pensaras Verín no lo dirías, ¿no? No, a verdade. Esa rivalidad do entroido. Martín, Yo ya dije X, me mantengo. tú ya dijiste X, Dasi. Pois eu vou un pouco como Martín, creo que ao final habería un empate, tampouco é un resultado que sea No, el empate le favorece. Tal. Le favorece, sigue a 2 puntos y es un partido menos. E eu creo que tamén Córgomo, creo que Pola sumar verá. tamén o dá por bo. Eu creo que sí, que o mellor Córgomo pode ser que está nun bo momento, pero creo que tamén hoxe con un empate. Sí, pero bueno, Córgomo es la oportunidad que tiene. Sí, claro que ten. Pero Córgomo bueno. la oportunidad más clara que tiene. Sí, Si no va a tener que depender de que pierda Verín en. Sí, pero bueno. Y Verín poco va a pinchar. Bueno, a veces Pode perder a veces Nogueira, Puede perder en cualquier campo. Córgomo porque al final perdió Maside. Claro. El Maside esté como está ahora mismo. E sobre todo moitas ligas se perden non contra rivales directos, sino contra rivales de abaixo. Entonces eu creo que si mentre o Córgomo creo que mentre se manteña na loita, Es que ahora vai estar aí. lo más peligroso para estos equipos es enfrentarse precisamente a los equipos de abajo. Porque el que ya no se está jugando nada, pues tal. Pero cuando venga, no sé, jugasteis contra los dos, estaba en segunda vuelta ya. No. Pues por eso, el día que tengan que jugar contra la Purísima, por No, ejemplo, é que la Purísima va a estar al 300%. No, 300 non, o 1000 por 1000. Olvídate. Y porque no hay más. No me revoluciones tanto al Martín. Olvídate, o 1000 por 1000. Mira, o 1000 por 1000 porque eu coñezo moi ben a plantilla que ten David. Coñezco un por un os xogadores que teñen. Sei o que poden dar, sei o pensamento que teñen e casi sin estar no vestuario che podría decir o que se dice antes de sair. Si a Purísima fai o que fixo este último partido, un partido moi serio contra un gran equipo como é o Nogueira, si siguen esa línea van a salir para arriba, pero vamos, seguro. Surso, en lo demás de la jornada yo destaco aquí pues el empate de A Peroxa contra Sporting Carballiño y la victoria del Oñoa en Polígono, que vuelve otra vez ahí, y sobre todo pues esas ocho victorias de Maside, tercera victoria que consigue en los últimos minutos, la verdad increíble desde Navidades. Empezaron en Navidades, cambio de entrenador, ganar un partido, cambio de entrenador y las últimos siete con Mindo que no sabe lo que es perder un punto. Sí, a verdade é que ten o de Maside ten moito mérito porque só fixeron dos fichajes e sobre todo o traballo que fai Mindo, máis non tanto futbolísticamente, sino psicológicamente. Motivador, sí. Porque tú poste último a un punto e falaba con Canixón cando estábamos xogando nós o partido alá e díxome que vía complicado empezar a puntuar e desde aquelas por non solo ganan. A verdade é que o traballo de Mindo é espectacular. Martín. Creo que eran seis goles en el 90, ¿no? Y a nosotros nos plantaron un partido de tú a tú. Nosotros metemos tres goles y ellos en el 90 nos meten el 3-4. Quizás fuiste los que más cerca estuvisteis de ganarles incluso, ¿eh? Porque al final fue un partido de alternativas. En la segunda parte, antes de que ellos marquen el gol de Bardelás, tenéis esa ocasión clarísima que no pudisteis marcar. Fue un partido de eso, de moneda al aire y al final ellos lo ganaban en el 93, con el golazo de Rubén. Ahora mismo no estamos en ese momento que no tenemos esa suerte, por así decirlo, que por ejemplo tuvimos el año pasado al ascender, pero poco a poco estamos, bueno, pues encontrando eso, esas sensaciones para poder decir: nos tenemos que salvar sí o sí. Sí, e con respecto ao que decía ahora Martín, que sí que comenzaron ben a primeira parte da temporada, que se acaban bons resultados e que lle salían as cousas de cara, todo o contrario que estaba pasando a Maside. Entonces como que se cambian un pouco a alternativa, pero polo que vexo da Purísima son rapaces novos, creo que teñen bastantes ganas e eu creo que van a dar o callo aí e que van a estar competindo hasta o final. E creo que o míster que teñen que tamén é bastante motivador, e sobre todo pois neses detalles, non?, de que se che marca un gol no último minuto, de que falles esa ocasión, pois é o que lle fai que ahora mismo estén aí nese posto de descenso. Y el Melias que pudo ahí, le compitió. Sí, pero bueno, creo que Melias xa vexo tamén un pouco máis afora tamén de mellor desa loita por poder salvarse. Va a comenzar una nueva era en Melias, hay que decirlo, que esta semana conocíamos que la dimisión irrevocable de la Junta Directiva, van a tener una reunión el próximo sábado y veremos cuál es la nueva directiva y ya comenzando a trabajar en esa nueva era. E eso xa che marca, non? Cando a directiva xa fai eso é porque xa ve moi claro que, bueno, que as opcións son moi poucas e o que queren é que o equipo salga, que é o importante, inda que sea en segunda, que haxa equipo e pensar xa pois no futuro. Algo más que aportar de la jornada por aí? Nada, falando de Maside que comentábamos antes, das oito partidos estes que ganou, seis marcou goles no minuto 90. Eso creo que primeiro fala ben deles físicamente, mentalmente, a verdade é que bueno, que é unha racha increíble que os prácticamente xa os ten salvados e do resto da xornada para min o resultado máis sorprendente se cadra foi o de a Purísima Nogueira, o 0-0. Sí, Más que el Perosa empatando en Sporting Carballiño. Bueno, ao final. O Loño ganando, bueno, Loña ganando en Polígono, Loña lleva una gran trayectoria, pero Pero xa é un rival moi complicado, está aí tamén quinto, sexto, e eu que sí que esperaba un partido máis moi competido, moi igualado, e Nogueira últimamente estalle costando, costoulle con Francelos, aínda que gañou, costoulle anteriormente, Maceda perdeu, estalle costando e ademais cos equipos que están nesa zona máis baixa. E eu esperaba que gañase con todo o cariño, que ganase na Purísima. Pues venga, vamos a empezar la porra. Y como es un Maceda Muiños, no, Iván me va a decir uno, ya me ahorro el tiempo. Maceda Muiños. É un partido, perdona, é un partido moi importante ¿Cómo lo para ves? A ver, Maceda, venga. porque despois de Muiños hai que ir a Francelos, ven Purísima e ir a Melias, os tres que están por debaixo deles. Entonces, para ter un pouco de rede hai que ganar Colchón. este partido. ¿Qué decimos de ese partido? Eu penso que pa min, va, o resultado que vexo vai ser un empate. Un empate. Sí, eu penso que vai ser un empate. Ante la Vía Francelos non se lo puedo dar a Surso, ante la Vía Francelos. Eu creo que vai ser un 2. Un 2 para Francelos. Sí, ten aí a oportunidade de sumar e de intentar afastarse e non é porque eu non o vexa capacitados, pero creo que Francelos sí que se xoga máis que o mellor que Antela e o mellor esa presión que ten Francelos igual eles non a teñen e tamén pode facer que saque como partido, pero bueno, eu creo que vou un 2. Tuto, como lo ves? Pois vexo un partido complicado, Francelos por xógase moito, nós igual nos xogamos menos, a verdade é que xa, por exemplo, outro día co Verín, pois sales ca presión de que é o Verín, pero bueno, xa esa presión xa a deixamos casi a un lado, e nada, eu creo que vamos puntuar, non sei se vamos ganar ou empatar, pero estou seguro de que vamos puntuar. Martín, a Perosa, Brollón. A Perosa. ¿Qué vas a decir como es jugador del Perosa? ¿Qué eres? Por eso lo digo. A Perosa. Ojo con el Brollón, que le remontó a Velle esta semana, ¿eh? Bueno, me dijeron que fue un gol polémico el último, el 1, el 2-1, sí. Un fuera de juego clarísimo que no lo pitaron. Pero bueno, así al Perosa lo veo mirando para arriba, más que para abajo, para arriba. A nosotros allí nos plantaron un muy buen partido, manejan lo que es muy bien el medio campo y con el refuerzo de Adrián Blanco yo creo que Sí, ahora volvió Adrián y Claro, y los vi muy bien, me gustaron bastante, la verdad. Surso, ¿cómo ves ese partido? Pois Tú eres más imparcial ahí. Pero xa sí que eu vexo un equipo que compite sempre, eu creo que vai ganar o partido, pero yo por nada, ali na casa saca moitos puntos porque os arbitrajes en Lugo sempre son peculiares, nada, eu creo que vai ganar Peroxa. Nogueira Melias. Eu creo que vai a ganar Nogueira. Nogueira. Vuelve a la senda de la victoria, Toño. Sí, eu creo que sí. Pues que al final siempre, al final que coincide ahí. A ver, alguien más objetivo con No, el pero bueno, a Para ti ver, nadie é objetivo, non sei como. Coño, siempre me dijo que va a decir que todos los equipos de Toño van a sempre ganar. dixo que Entonces Toño, tengo a non buscar ser que el día de otra Maceda, sempre que gane Non Toño. preguntes directamente. Que está muy bien en veteranos el Toño, ¿no? Que me mandaban el otro día que metió Sí, cuatro marcou. goles y tal. Como los tiempos cuando lo Levaba un tenías mes en el lesionado, Espadán. levaba un mes lesionado, estivo cargando baterías e catro goles outro. Cuando lo llamaba para la radio con el Espadana, cada vez que marcaba tres o cuatro goles contigo. Eh? Sempre está en forma, home. Toño sempre está en forma. Dime. E mantén en forma o seu equipo. Home, a ver, o lóxico é que gane ese partido Nogueira. A ver, hai equipos que teñen unha serie de adestradores que para min funcionan diferente. Por exemplo, a ver, sempre se fala de que o fútbol é dos xogadores. Estamos de acordo, é dos xogadores, pero logo hai adestradores que influyen moito. Por exemplo, no Mindo. Mindo leva un 85% en todo isto. Eso está claro. David Valcárcel xa era adestrador cando eu tiña no Cortegada. Que vou falar de David. E con Toño pasa o mismo. É dicir, é xente que donde están os seus equipos, estes tres adestradores que acabo de nombrar, teñen un áurea especial. Y Manolo Dorado. No, Manolo Dorado. Véndete bien, caray. No. Véndete bien. No, para Ahora nada. está tranquilo. Para nada, eu estou, como dice o presidente do Madrid, sabes como dice? Sí. Tranquilo. Sí, vamos tranquilo, pero ya llevamos perdiendo la final de Copa el otro día, Tranquilo. eliminados de la Copa de Fútbol, tal, Mira, sí, tranquilo, pero bueno. David, renunciou á Liga de tal hora, hai que tranquilo. Velle Monterrey. Un Un 1. Sí, non teño conocidos que va a decir. Non teño conocidos nin Veña nin en Monterrei, para que non digas que non teño conocidos. Home, conocidos tienes. Home, sí, pero así como unha amistad que tal. Y di conocido, no digas conocidos. Bueno, sí. No, creo que Velle vai a... Porque Monterrei creo que tamén esta altura da temporada tampouco ten moito en xogo. Non ten porteiro? E que tamén, aparte... Non ten porteiro, ten que? porteiro, Ah, Monterrei, claro, os dous expulsados. Ten os dous expulsados. Os dous expulsados. Bueno, e vai xogando na casa, vou a decir que en un. Bueno, Loñoa Sporting Carballiño, Martín. Un 2. Un 2. ¿Y qué nos queda? Maside Polígono. Otra vez en casa, Maside. Dios Eu vou mío, ¿cuántos dicir partidos que- lleva en casa Esa é seguidos? outra que tamén, claro. Ahora se veñe ben. Eso tendrían que cambiarlo para otras ligas porque no sé hasta qué punto. É onde xoga? ¿Qué? Maside otra vez. Xa, pero mentre están en obras, donde xoga? Joder, Tendrán que buscar outra alternativa, Xa, pero hai que buscar outra non podes alternativa. é igual Que jugar Capoeiro, é igual jugar en casa, pero en otro campo. Pero que no, sí, pero que tes que conseguir outro campo que che deixen e llevar as condicións e económica, é que non é tan Pero fácil. había É complicado, pero claro. Sí, pero cuando el equipo está rodado y tener todos los partidos Xa, en pero casa, tamén xogache que no a le quito ningún mérito, Pero y tamén aparte son xogache amigos míos y es un equipo que quiero. Xogache toda a primeira muchísimo, volta Maside, fora, pero quiero toda. decir que En Bande no jugaban en Lobios o una cosa. Joder, y el Arnoya el año pasado jugó en Ribadavia. Claro. Sí, pero porque non xogaba nada en Ribadavia? Claro, pero tes que conseguir que o outro equipo che deixe o campo, non xogue- ou mellor económicamente aunque desplazar. Aunque xogue o Ribadavia, non creo que teñan problemas de horarios. Bueno, Para poder xogar o domingo tes que cuadrar a cualquier moitas cousas. O mellor a veces é máis fácil cuadrar co equipo rival, cambiar o orden do partido, que é o máis fácil que o outro. Sí, bueno, pero o que sí, home, o que sí está claro é que si vas a xugar é igual que a Moeiro, e tal, si vas a xugar oito partidos porque tú veches Claro, polo la que Moeiro, por fora. exemplo, jugou en Coles el año pasado. Claro, hai que buscar outras alternativas, pero isto non se pode volver dar, eh? O mismo que o carnaval, non se pode volver a dar isto. Pero para eso hay que reducir las ligas. Claro, hai que buscar Hay que poner las ligas de 16 equipos y Pero nadie quiere tener la eso liga de fai 16 tempo. Hai equipos. que buscar outra alternativa. O que non pode, por exemplo, o outro día xugar estes rapaces o xoves e ir xugar o sábado despois Bueno, a pero ahí el jueves juegan porque ellos quieren jugar el jueves. Pero Porque hai non liga outras alternativas? porque hai La liga alternativa es jugar el Entroido, que es peor para ellos. O entroido na provincia de Ourense que se vive non debería haber estas ligas. Para min, é o meu Ya, pero ¿sabes qué problema hay? A xente que No, se divirte pero, e que descanse. Manolo, E logo a Manolo, partir tú do estás martes de viendo, carnaval que tú compita. estás viendo la liga como si la liga es de Orense. La liga ya no es de Orense. Bueno. La liga ahora hay 17 equipos de Orense, pero para el año puede haber 13. Sí, pero y 6 en otro grupo. Pero Ah, xa pues que teñen veñan tempo sabes? e margen de ¿Eh? planificalo. Entonces, una liga autonómica, el carnaval no se vive, el Entroido no se vive igual en las otras provincias. Pero de momento- La de preferente y la tercera va a jugar siempre. Sí, pero de momento este ano non o é. Salvo Brollón. Salvo Brollón. Entonces xa está. Pero es que el calendario va al mismo calendario para los seis grupos, no Ese puedes é o hacer rollo. diferencia. Polos playoffs. Y es una liga autonómica. Entonces, Eu o carnaval- yo lo que veo mal es en segunda Futgal. En segunda Futgal, que sí que es de Orense, ahí sí que se juega, pero se juega porque hay 18 equipos en vez de lo que había antes, que eran 16 y no se podía jugar. Non sei, eu desde logo non xugaría. Ou outra opción é por o carnaval o Entroido en agosto, xa está, non hai liga. No, Hai lo bo que tempo. había que hacer es, no sé, o jugar en Navidades, no sé, o jugar en agosto, no sé. No, alargarlle unha semana máis a liga. O jugar en junio, Acaba el que al 15 de final, mayo la liga. A ver, a lo mejor De La Fuente está pensando en algún jugador para llevar al Mundial, pero bueno, Rubén, si no Rubén lleva García. ninguno. É que o problema é que o playoff alarga todo. Os que non quedan dentro do playoff acaban en, como di Martín, 15 de en maio. 15 de maio, e os outros acaban o 15 de junio. 15 de sí, outro mes. É cuestión de planificar. Eu penso Copa que tamén. se planifican ben as fechas, eu penso que os xugadores, eu falo dos nosos, evidentemente, no carnaval, que non é por falar do Antela B, pero é que o mellor xogadores da Purísima, os xogadores do Sporting ou tal, viven tamén o carnaval. Xa. É dicir, Sí. Pero bueno, xogar contra Bando viven o carnaval, Está ben. en Lobios vive ese carnaval. Todos, todos. É dicir, suspender eso, hombre, é unha semana, non pasa nada. A partir do martes de carnaval, o mércoles enterras a sardiña, a competir. Bueno, nos queda, que nos estamos desviando del tema, nos queda la Llave Purísima. ¿Cómo ves, Martín? Pues yo lo veo que estas 2 semanas que vienen, que son Maside y luego. Bueno, alguien dijo el Maside Polígono. No. No, Maside Polígono. Eu digo, eu creo que vai seguir ganando Maside, vou dicir un 1. Pues venga, que queda tu partido, venga. Yo veo dos finales, esta semana y la que viene, contra Antela B y hay que empezar ganando esta semana, entonces yo digo un 2. Pues venga, un 2. Nos vamos a publicidad, volvemos con las demás ligas. Seguimos nuestro camino por las ligas provinciales. Nos vamos a la segunda Futgal. Guille. Ahora nos pone la clasificación Guille. Iván, esto se ha puesto emocionante con estos dos partidos en que no han podido ganar. Rayo 21 y sobre todo Vilariño. Al final Rayo 21 no ha podido hacer el récord de ganar todos los partidos, pero va a estar ascendido. Pero en cambio Vilariño ahora tiene a 4 puntos a los perseguidores. Sí, bueno, Rayo 21 ao final pois ten unha ventaxa que aínda é moi grande, non vai a ter problemas. Vilariño, sí, bueno, son 4 puntos, ten un partido menos que debe ser Co Rayo contra Rayo Laricano. Sí. Bueno, aínda ten ese pequeno marxe, pero claro, ahora recibe a Rayo 21. Si ese partido non o dá sacado, pois xa se lle botan todos encima. Tamén aí Paderne tamén ten un partido menos. Tamén si o gaña se mete incluso de terceiro. Esa loita por a promoción e o segundo posto de ascenso vai estar interesante. Manolo, quitamos la clasificación, Guille, muy bien. Home, eu penso que de Vilariño hasta Rocas todo pode pasar. Paderna aí, 43. Todo, É sí, que todo de pode Paderna a pasar. Rocas hai É que un 4 puntos, eh. Rocas tendo un gran equipo como ten, non sei por que é tan irregular a veces, porque dices: "Ah, vas a xogar ese campo, pensas que van ganar, e resulta que nese campo perden". Eso tamén vai en contra deles. Non son tan fortes e tan fiables en algúns partidos. Pero bueno, penso que está incluído. De Rocas para arriba hasta Vilariño todo podría pasar. Suso. Eu casi tamén metía hasta Pabellón, porque, bueno, hai Pabellón sempre que queden cinco jornadas e non este competindo por algún objetivo, por sempre pode subir algún juvenil e sempre lle dá moita vida. E nada, está todo moi igualado, Vilariño sí que parecía que xa estaba ascendido e nestas últimas semanas pois meteuse nun problema bastante grande porque ten sobre todo a Piñeira, que eu dise equipo é o que vexo máis fiable, máis constante e que ojalá se meta no playoff. Y en casa más solvente. Sí, bueno, ahora non están xogando en Piñeira porque o campo está impracticable, pero bueno, ainda así en Xinzo no artificial tamén compiten, ganan partidos, salvo o Rayo 21, así que eu de verdad que ojalá se metan no El que playoff. sabe de sprint, bueno, tú también sabes de sprint el año pasado, pero la Purísima que al final el último partido se llevaba el título. Sí. ¿Cómo lo ves esto? ¿Cómo es esta recta final de Pues segunda? Lo veo bonita, salvo por Rayo 21, porque básicamente más o menos ya está ascendido. Pero el otro día, por ejemplo, fui a ver el Vilariño Taboadela, bueno, Taboadela Vilariño, y vi un partido que al Vilariño lo vi jugando muy bien, la verdad, pero le faltó lo que es el gol. Tuvo mala suerte, de hecho creo que tuvo dos largueros, un paradón del portero de Taboadela, y es eso, le faltó el gol. Ahora lo que me gustaría ver es ahí arriba al Moreiras, que se meta en playoff o ascenso directo, quién sabe, porque pocos puntos de diferencia hay. Y pues nada, desear eso y poco más que comentar. Si faltas tú. Ah, un pouco como din eles que, bueno, Vilariño tamén a ver que hai que ver tamén os cruces que ten entre eles dos rivais de arriba. Creo que Rayo, pois bueno, está esperando a cantar o Alirón falando un pouco tamén polos de abaixo, non? Que esta xornada puntuaron os tres de abaixo. Creo que aí sí que pode haber eses tres que están ahora mismo que se están xogando pois o non descender. E logo hai unha liga aí neses equipos do medio pois que están nesa terra de nadie que non sei ahora mismo cal vai ser a súa motivación, pero creo que lle falta un pouco máis de igual, habendo menos equipos, esta liga podía ser máis atractiva, sobre todo neste momento de liga, non? De que non haya tantos equipos que non se xoguen nada. Moreiras Taboadela. Un Moreiras. Rúa Caldelao. Uf, que partido. Aí é unha rivalidade moi boa. Caldelao ven de gañar, o cal quere dicir que vai a ter un plus de motivación. Eu penso que unha X. Pois venga, unha X. Rayo Alaricano Toén. Pois casi vou dicir Rayo Alaricano, que se xoga non descender a Toén, pois xa non se xoga prácticamente nada. Arenteiro B Coles, ya te está escuchando Manolo Dacal. Coles, entonces. A ver, ¿qué? Coles, Coles. Coles. A ver, en Navidades jugamos un amistoso y tampoco me parecieron tan mal como para ir donde van. Y luego Arenteiro B sé que tuvo bajas como que están ahora en Maside, como Sergio, Oli. Entonces, pues confiar un poco en el proyecto de Manolo Dacal. Y ahora mismo viene el partido Viana Pabellón. Antes de pasar a Dasi, ¿qué te parece la expulsión de De tu excompañero, la new expulsión Por lo que comentó, no, de Raúl Estevez. Por lo que comentó, no hizo nada y bueno, pues como no hay esto en el fútbol profesional, que no hay cámaras, no hay No, el micrófonos. Problema es que tú, si quieres reclamar, claro, no, a lo mejor no tienes vídeo. La palabra Es la palabra- difícil tener vídeo. No vale. Es tu palabra contra la del árbitro y creo que Es dogma de fe lo que diga el árbitro. Claro, prevalece la del árbitro. Exacto, no vale eso. También fue expulsado Toño San Martín, un penalti que decretaban y que Nacho Aceves al final detenía y buena victoria en Toén de Pabellón. ¿Cómo lo ves? A que, El Viana Pabellón. Ah, creo que vai ser un empate, un X. Empate. Sí. Venga. Cortegada Cenlle. Derbi do Ribeiro. Sí, por abaixo, creo que Cortegada nas últimas semanas colleu impulso, creo que vai a ganar Cortegada. Seisalvo Rocas, partidazo vital para los dos equipos. Sí, ese é un partidazo, pero xogan no Carqueixal, non? Sí. Carqueixal. Bueno, el Rocas está acostumbrado a tierra también. Sí, no, Ah, pero terra batida, terra dura, non? Pero o Seisalvo aí sácalle moito proveito ao seu campo e eu vou apostar por Seisalvo. No le voy a dar a Surso porque sé lo que me va a decir. Paderne, Piñeira Seca. Outro partidazo, eh? Partidazo también. Eu creo que é unha vitoria de Paderne. Vaya. Vai a quererse meter aí nese playoff. É a oportunidade pa meter aí a cabeza. Vaya, joder, vaya jornada de partidos en todo, Pero de en todas as partidazos, eh. categorías, madre mía. ¿Cómo ves ese Paderne Piñeira Seca? Pois vexo o partido que creo que o campo favorecelle moito a Piñeira, sobre todo nese segundo valor, neses valor divididos, e creo que vai sacar os tres puntos. Y este para todos, Vilariño, Rayo 21. Empezamos por don Martín do Casal. Yo ya dije que, como en primera, Córgomo Verín va a ser dos resultados de empate, 1-1, 2-2, 0-0, empate, X. Surso. Eu fun ver o partido de ida e vin a Rayo 21 moi superior, pero bueno, nas condicións que está a Vuelve Denis. Ese es, Te doy una pista. E Lucho. Ese es importante. Y vuelve Lucho. É unhas consecuencias que está a clasificación, casi diría que vai ganar Vilariño. Vilariño, Pois eu vou apostar por Vilariño tamén. Veña. Vilariño, Non sei como estará Denis. ¿Cómo se estáis? ¿Cómo la estáis jugando? Estamos aquí en territorio Rayo 21. Todo depende de como si sale de inicio, si non sale, eso evidentemente descoñecémolo, e como estará de forma Denis. Denis é un xogador importantísimo por Rayo 21. Importantísimo, porque sufriu Rayo 21 sin estar sin él. Como estará? Bueno, Home, sufrió, pero ganó Sí, e gañou, pero seis ou sete partidos. Non sei como estará de forma. Eu pa min opino como o Martín, unha X. Una X, queda así. Ah, lle vou dicir un 1 pa que gane o Rayo 21. Un dos, será. Claro, no, digo un 1, porque así logo quedamos todos retratados. Sí, porque nadie me ha dicho que gana el Rayo 21. Esto es increíble. Vamos O sea, todos a la sorpresa. lo lógico, a ver, el favorito debería de ser el Rayo 21. Bueno, pero sí, o favorito Siempre sí. vamos a que Oye, se ha paseado en la liga, pero estáis todos que no va a ganar el Rayo 21. A motivación xa non é a mesma, Luis. Claro, pero isto é como dicen os do Madrid, que todo o mundo quere que Bueno. perda Madrid. Pois Pero isto é é que obsesión todos con Madrid, dixe. Ese Madrid. non sabe, Sí, la verdad Estamos que sí, es un poco de obsesión. A motivación non é a mesma. Yo creo que va a ser un partido muy igualado, que puede pasar cualquier cosa y que los detalles van a decidir el partido. Ahora xa non é Pero a mesma. decirlo de motivado, yo te digo que Rayo 21 en este partido va a estar motivado. Home, sí. Todo o mundo. Sí, eu creo Estoy que seguro que va a estar muy A ver, motivado en este partido. posiblemente, pero Porque es el hachazo de acabar ya. Sí, pero mira, o pensamento dos xogadores ahora xa non é o mesmo que tiñan antes desa ¿Qué le ha derrota, pasado a Rayo 21? Que, esa derrota en Cortegada. Que no tenía Lucho, lesionado Oscar Farias, Bueno, lesionado Denis, Lucho acababa de lesionado Gus, Unai, que también faltó varios partidos, Mauro lesionado. Pero o pensamento non é o mismo. Ha tenido Luis. muchas bajas. O pensamento antes de Cortegada era tratar de gañar Todo. todo. Claro. E agora xa non é tratar de gañar todo. Ahora o pensamento é, Es que bueno, que si acabe, perdemos, vamos a ver. si Non pasa perdemos nada. un partido non pasa nada. Estamos diciendo que en una liga con este nivel que hay, que es la mejor segunda de hace muchos años, Sí, a mí. han ganado 21 partidos. Sí, Sí, pero, pero o es que es seu una reto, barbaridad. O seu reto, Ese mérito Es una barbaridad lo que han nadie hecho. yo vai a quitar. Es una barbaridad lo que han hecho. Luis, ese mérito nadie yo vai pero a o quitar. reto era de ganar todos. Claro, ahora o reto deles Sí, os entiendo, que ahora ya no la motivación ya no es la misma. Xa non é a mesma. Ya. Entonces, No, pero outra Eu tamén estou un pouco con Luis no sentido de que ahora o que queda, que lle queda? Pois ahora queda lle ganar o Vilariño para demostrar que son superiores a todos. Que son superiores. Xa o teñen demostrado, pero bueno, Pero es el golpe definitivo a la Liga. Que ao mellor teñen máis peligro de perder outro partido, non da motivación. Si ganan en Vilariño, estoy seguro que van a perder más partidos que si pierden en Vilariño. Estoy convencido de eso, porque ya tienen la Liga conquistada. Pero aún tienen ese reto de acabar con la Liga. Eu, se che digo a verdad, aposto por Vilariño por Héctor. A min gustaría bueno estar neses vestuarios o domingo, encantaríame. No, como gane el Rayo 21 alguno de vosotros. Madre mía. Vamos a tercera, Guille, tercera grupo 1. Una tercera grupo 1 que también está tremenda, con Sporting Vilamarín y con Barco B, ahí con 40 puntos jugándose el ascenso directo, pero es que en la promoción y aún con opciones de ascenso directo, Arrabaldo, Salamonde, un poquito más atrás Ribadavia Atlético y un Barco B que solventaba un match ball, perdía 3-0 en Amoeiro y remontaba, Surso. Sí, eu esta liga vexo moi igualada, pero creo que están competindo pa un puesto Arrabaldo, Salomonde e Ribadavia Atlético. Creo que Amoeiro, se chega a ganar este fin de, igual sí que lle daba para chegar, pero ahora vaille costar un pouco e non vexo aos que están por encima perdendo tantos partidos. Creo que Barco B e Vilamarín, pois, como toda a temporada, vanse disputar un puesto, e nada, pois Orense B igual se fora un pouco máis constante sí que podía estar aí arriba, pero creo que xa non lle vai dar. ¿Cómo lo ves, don Martín? Tal cual lo que dice Surso y yo creo que va a quedar así. Ojalá por el Arrabal de Copito, pero creo que va a quedar así. ¿Cómo lo ves? Buah, a ver, está moi apretado e o mellor a veces pasa que os que están aí, Vilamarín e Barco, que están aí os dous peleándose entre eles, que veño de atrás e que lles poida meter mao, e aí Arrabaldo, se é capaz de estar nesa pelea, pois pode ser o tapado. ¿Algo más que aportar por ahí o vamos a la quiniela? No, a temporada de Salamonde, que ao final nadie fala deles. Ojo, Salamonde Sporting Vilamarín, ¿eh? Está aí Partidazo. a un punto de Arrabaldo, cuarto e Sí, que se gana esta jornada que se Moi empate. ten un partido Sí. menos, non? Partidazo. Pues empezamos ahí, venga, te lo voy a poner fácil. Arrabaldo Atlético Coles. Arrabaldo. Ah, me dices Atlético Coles, eh. No, si vimos de sorpresas, pero tantas. Camilo, vamos. No, Arrabal. Le das una dosis de moral ahí a Camilín. Te toca el partidazo. Salamonde Sporting Vilamarín. Campo de Salomonde é moito campo, eh? Y el Salamonde es capaz de ganar cualquiera. Buah, eu vivino varias etapas e madre mía, as etapas evidentemente son diferentes, pero Salomonde é moi peligroso no seu campo. Eu casi casi ese pode ser un partido que perda Vilamarín. Pues Salamonde. Amoeiro Ribadavia Atlético. Pois outro partidazo. Amoeiro igual pode ser un xoel nesta liga facendo que os outros pinchen puntos e creo que vai ser un X. Barra de Miño o Iriso. Barra de Miño, tengo allí es compañeros de Perosa Juvenil y hay que decir eso, por decir algo. Barco B Tribes, derbi. Eu non teño ningún conocido en ningún lado, no, pero creo que vai ser favorito Barco e xogando na casa aínda máis. Y nos queda Ourense Club de Fútbol B, CEA. Bueno, que Ourense depende un pouco dos que vayan, porque tamén gana un dos de arriba, como perde contra. Pero bueno, eu vou apostar por Ourense. Pues vamos al grupo 2. Y Sporting Celanova B, como predecíamos, pues cada vez se va más en la clasificación y se va más porque el Lobios sorprendía a Vilar de Barrio, que cae a la cuarta posición, vencía 1-2 el sábado en A Corga. Surso. Si, Vilar de Barrio está pillando esta mala racha que, como non acabe pronto, por vai deixar paso aos outros no playoff de ascenso e sería unha pena porque están facendo un auténtico temporadón, pero Souto Penedo co fichaje de Brais dalle moito, Lobios que está ca flecha para arriba, Sporting Celanova B que xa eu xa diría que é campeón. Y ojo Bande, que ahora mismo tiene un partido menos y creo que el partido se suspendió con 0-0, ¿no? El otro día. Sí. Sí, e Bande, pois que se pode meter aí na pelea, están, a verdade que No, e as dúas Outomuro, terceiras. es que As E o dúas Outomuro se gana ese Outomuro partido, si gana ese partido, xa se mete tamén na pelea se pone a 2 puntos de Souto Penedo. A verdade é que as dúas terceiras están bastante bonitas e pois que compitan hasta o final, que igual sí que é un destes problemas que ten esta liga, que non que xa se decide todo antes de que acabe. Martín, ¿quién desciende en tercera? A ver si te pillaba. Estaba pensando en el. No sé si jugaron ya Lobios Bande. No. La vuelta. Aún no, aún bien. Estaba Lo pensando. que pasa es que el gol average lo tiene jodido el Bande, pero Pero bueno, estaba pensando todo puede pasar en el fútbol. en el gran partido que pueden tener, porque igual uno de los dos está jugando meterse en la zona amarilla. Buf, quen vería a Pau e a Sergio ese día, eh? O os dous. As Pau e a Sergio. Ten ahora mismo Pau e o equipo, evidentemente Lobios, ten tres partidos, estes tres partidos seguidos son, se os saca adiante, igual non hai que non mova do segundo posto, porque ahora mismo vai a xogar con Pontedeva na casa, pero logo ten dous fora, Muntián e Cartelle. Si saca estes tres partidos, cuidado, porque Consolida. ¿Qué hubiera pasado? Que es mucho predecir, pero bueno, si hubieran tenido a Chisco desde el principio de temporada. Bueno, Chisco tamén non é que chegara moi tarde, ten Bueno. xugado, bueno, sí, Cuatro de ou acordo. cinco jornadas. Xa sabemos quen é Chisco, pero xugaron partidos sin él e os gañaron, e os gañaron. A ver, Digo Chisco que no. como se fuera Maradona o Messi. É un equipo Bueno, sí. Como era Tercera lo es. No, sí, a ver, sí. É un equipo que adestra, é un equipo que adestra. O outro día estaban adestrando e a temperatura, cuidado, non era calquer equipo, calquer xugador nesta categoría che dice que entrenes ti, e estaban adestrando hasta as 11 da noite, 11 e pico. É un equipo que cada vez eu vexo que vai a máis. Pues venga. Pero a pregunta que diste con Xisco é si os do Celanova B tuveran ese equipo desde o principio da Liga. Ah, claro. Bueno, claro. Mas en Lobios entrenaron en agosto ya, pronto, que me lo dijo Lois, que fue a estrenar el campo y la ilusión de Lobios en jugar. É un equipo que En agosto todos tienen ilusión. El tema es enero y febrero. Ahí es cuando se deciden las ligas. En agosto todo el mundo ya tiene ganas de empezar a entrenar, a ir a la pretemporada, pero luego es cuando ya vienen los desánimos. Sporting Celanova B, ¿estáis de acuerdo de que ya va a ascender directo? A ver que fai esta semana en Souto Penedo, que é un partido aí É un trampa. partido máis tal é ese. Sí. E bueno, yo pendiente de Vilar de Barrio. No, eu penso que ese, A ver como chega, a ver cuando sea ese partido, a ver como chega Vilar de equipo Barrio. Pibe, Aí, si foran a xogar aquel día como estaba o campo e tal, Villar de Barrio tiña máis opcións, pero Venga, vamos rápido. Bande Rante. Pois un Bande. Lobios Pontedeva. Un. A Bola Outomuro. Un 2. Un 2. Molgas Muntián. Molgas. Que amigos tienes en Molgas? Pues tengo a Manuel, que juega conmigo, la Purísima, que es de aquí. Manu Molgas. Partidazo de la jornada. Cartelle y Vilar de Barrio. Un 2. Los partidazos de la Un dous. jornada, vamos. Que hay el Souto Penedo Sporting Celanova. ¿Qué? Un 2, un 2. Vale. Padrenda Allariz B. Un. Y te va a tocar Souto Penedo Sporting Celanova B. Ese quizás sexa o partido donde o Sporting ten que decir: "Eu son o millor da categoría". Pero, claro, Souto Penedo é Souto Penedo, é moito Souto Penedo. Eu aí apostaría o igual por unha X. Pues venga, una X. Pasamos al femenino, primera femenina. Guille, ahí está la primera femenina. Aquí nuestro experto, don Iván Otero, un Rosalía que volvía nuevamente a la senda de la victoria. Sí, despois E vencía. de 4 semanas. Y ahí está tercero. Tuveron aí un mes de resultados complicados, pero bueno, xa gañaron outro día 3-0 e esta semana reciben a Sallas, que tamén, bueno, vai aí zona media baixa e a ver si son capaces de sumar outros tres puntos para seguir aí na pelexa. Y Arenteiro, Arenteiro pois recibe a Atlético San y esta Pedro. semana, que no me acuerdo ahora muy bien, Esta semana que Perdía en casa, perdía. Non, pois, eu creo que ganou 2-1, non estou seguro. Pues no estoy seguro ahora, voy a mirarlo mientras lo Sei miro. que recibe a Atlético San Pedro, que está aí na zona de arriba, e a ver se é capaz de sumar os tres puntos e ademais, pois, bueno, tamén lle bota unha mao a Rosalía, que é un rival directo. Y en tercera, Centez sigue ahí en puestos, nos lo pone ahora tercera gallega femenina, Guille. Segundos y ganaron con más apuros de lo previsto a Cabral, Sí, que en la primera vuelta le habían goleado. Unha goleada bastante escandalosa na primeira volta, en esta 3-2, pero bueno, siguen aí en postos de ascenso, teñen bastante consolidado, a ver si poden ascender. Nos vamos a veteranos, División de Honor, Dasi. No, ahora parece Clinic, ¿ya le damos la copa o qué? Sí, home, xa casi parece que o ten feito, son 12 puntos de distancia e eu creo que ahora onde está un pouco o xogo é pois, en esa segunda do segundo hasta Monforte quizáis e bueno, Xinzo tamén que está aí e despois tamén eses postos de descenso. Y Sporting Celanova es lo que decías, ¿no? Ahí peleando con Allariz, peleando con Loñoa. Sí, gañaba esta xornada e, bueno, ao final Sporting estuvo aí na jornada de Navidad, antes de Navidad, que se puxo 3 puntos, tuvo ese baixón por, bueno, pues ao final están indo poucos a xogar estas últimas fechas, están tendo baixas e, bueno, ahora parece que pasou o entroido e pasou todo, non? E que poden ao mellor volver a recuperar a algún xogador e sobre todo se son capaces de ir 14-15, pois logo o equipo nota e saca mellores resultados. Orzán 3, Arenteiro B1. Se lo tenía que había perdido en casa. Juega ahora con San Pedro. Con San Pedro. Primera división de veteranos. Ahí está la clasificación y también ahí Gresandi, pues la verdad que lo tiene muy bien, son 9 puntos que saca Prisma. Iván, sigues un poco ahí. Pouco. Tú sigues más la segunda. Sí, a segunda. E aí, bueno, Moura, aí en Moura xogan, bueno, algo Héctor, xoga Víctor, o de Rocas. E outro día viñeron xogar a Maceda contra Cálvaro de Randín, empataron a douses. Pero bueno, moito máis non sigo, a verdad. Pasamos a la segunda división de veteranos, que ahí Iván nos puede decir más, que ahí está su equipo. Sí, pois mira, estamos de cuartos loitando pola permanencia. Así que con eso digo che todo. Estamos sí. Sí, porque hay que decir que para el año vuelve la tercera división, Claro, que es la deben última baixar categoría. de sete equipos de cada grupo. Entonces, pues bueno, vamos aí de cuartos, estamos loitando por a permanencia. Este fin de semana temos aí un partido contra Souto Penedo que vai sexto, que é moi moi importante. Dasi, Rayo Celanova, líder. Ah, sí, aí líder, sí, aguantando o tirón porque os de atrás non, que creo que é Barbadas, Novo Ribeiro. non vexo aí ben. Novo Ribeiro. Novo Ribeiro, teño que por gafas ahora mismo, eh, Novo Ribeiro e despois a Barra. Ah, que é a de abaixo, está mirando a de arriba. Ah, no. E bueno, que non se pode despistar porque senón pode perder esa plaza de ascenso. Quitamos veteranos, tenemos por ahí el gol del Loño A, que marcaba en el partido que daba Telemiño a Polígono. Ahí está, Surso, Loño A, vaya temporadón. Sí, a verdade é que xa ten a temporada feita, nada, todo o que xa ahora puntuar, pois benvido sea. Nada, os equipos de riba sempre suelen traballar moi ben. A verdade é que aí o gol parece un pouco fora de xogo. Un pouco. Ibas bien y ahora ya, Pero se bueno. nos van a enfadar en la carabina. Estaba descolgado, míster, eh. No, a verdade é que os linieres nesta liga a función é mínima. Aí Que solo hai non fan nada. Pero bueno, Bueno, Hace menos en Ao primera. revés. Llegamos los platos fuertes para el final. Contradicen o árbitro. Le voy a poner ahí a Martín los goles del Cole 6 Salvo, que también teníamos ahí el resumen. El artillero en Espereira metió, ¿no? Metió en Espereira, el artillero, metió un golito. Buena picadita del portero. Luchi, goles de Luchi, goles de Los goles de Luchi. Aviñoa, goles de Puedes poner 15 años los goles Pereira de e goles de Luchi, Sofía. que está repitiendo siempre el mismo. Vaya, vaya El gol de Diogo, que casi entra a la portería ahí. Y luego viene el gol del artillero en Espereira. Buena picadita el portero le hizo. Hombre, tuvo que volver al Ban, campo que conoce muy bien, Aquel año, sus grandes. Aquel año de 40 goles en juvenil provincial. Joder, vaya gol. Está esperándonos. Ahí está el gol de Denis Pereira, del artillero. Sí. O Seixalvo ten moita arriba e eso, goles de Luchi, de Aviñoa, de Pereira, de Pa la tierra y Sofía. pa'l césped. Madre mía. Vaya artillería que tiene ahí, eh. Para la tierra y para el césped. Vamos rápidamente a preferente, nos queda 1 minuto 48. ¿Cómo veis el derbi? Centés Sporting Celanova. Pois vexo que é unha final pa Celanova, xogan pa non pasar apuros pa Centes, porque xa hai algún arrastre, ahora mesmo está empatado a puntos con Choco de Alerta Navia, e Celanova pois necesita ganar pa non descolgarse. ¿Qué piensas, Martín? Pues lo mismo que dijo Surso y luego pues a ver si puede vivir algo bonito de vivir un playoff en Antela Surso. Que va bien encaminado de momento. Dasi, Bueno, oportunidade si gaña quitamos clasificación. Si gaña, xoga contra o Tide a próxima jornada, que podría pasar, e ten ese partido pendente contra o Antela, que é complicado, pero bueno, mentras hai esperanza, que siga a ilusión e a competir, e a traballar. 1x2, 1. 1 para Centez. Tú? Eu sempre co Sporting. Bueno, pues un 2. Arnoya, Cultura Areas. Creo que Arnoia necesita os puntos. Y nos queda pues ese Pontevedra B Antela, que Suso me va a decir un 2. ¿Tú qué me vas a decir? X. Una X. Eu por un 2. Es verdad que habías dicho... ¿Qué? Eu un 2 tamén. En el Pontevedra B Antela. Sí. Ostras, pues es un golpe en la mesa de meterse en playoff y aún le quedaría el partido con Celanova. Sí. Sería Pocelanova era Pensáis lo mellor que mismo. xa, Pocelanova Como sería veis? mellor que ganara, casi igual lle deixa algún margen. ¿Cómo veis esos dos? O de Pontevedra B complicado para Antela e eu sí que oxalá que puntúe, oxalá que gane, porque sería un golpe encima da mesa, pero complicado. Pontevedra ven de gañar con moita solvencia fora, pero eu penso que Antela está competindo moi ben, unha X. Suso, ¿quién quieres para el Barça? Quero al Newcastle. Hombre, ¿qué vas a decir? Martín, ¿quién quieres para el Madrid? Sporting de Lisboa, ¿no? Sporting de Lisboa, no va a tocar Manchester City, ya lo No, sabes. está claro, está claro. Aburridísimo. Pero bueno. El Manchester City, estoy harto de jugar contra Era un equipo dos da De verdad. Superliga, como Eh? que é aburridísimo? Era un equipo dos da Superliga. Superliga era el Madrid, el Barça, Ay, nada más. Dios mío, no es- Eran derbis todo el tiempo. Volvemos la próxima semana. Suerte a los equipos ourensanos. Hasta el próximo jueves. Un besiño.